Cazado en Lugo un taxista pirata. O home non tiña licenza e facía viaxes dende o hospital. Pero non é o único caso. Son habituais estes vehículos? Como podemos diferencialos dos taxis legais? Transporte clandestino. Oxe, no termómetro. 11:47 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois iso é precisamente o que lamentan en Lugo, Cristina, que non é o único caso, que a cousa vai a máis, non? Pois, efectivamente, e cada vez hai máis casos de taxis pirata. E para entender mellor esta situación, estamos aquí en Lugo con Ovidio, que é o presidente da Asociación de Radiotaxi de Lugo. Ovidio, contanos, cada vez tedes máis intrusismo, non, laboral neste aspecto, e hai máis taxis piratas. Sí, hola. Cada vez encontrámonos con non sabemos por a circunstancia que é, pero con taxis piratas. Entonces, bueno, nós o que lle podemos pedir á xente que, por exemplo, cando vai un taxi, pois que lle miren que leva un módulo arriba, que leva unha tarifa en cada momento, a tarifa horaria que é, que levan a matrícula detrás que son de color azul, en todos os taxis nacionales, e normalmente tamén a maioría dos taxis levan algo de publicidade, que patrocina un pouquiño a axuda ás asociacións. E sobre todo eso, é o máis importante que se fijen, pero, bueno, é o que falamos a xente maior, pois a veces non se dá conta destas cousas. Ve un coche blanco, e se chega a piratilla, pois dicelle, suba que eu son un taxi. Quedadevos con estas claves: matrícula de color azul, o escudo, publicidade, o módulo de arriba que leva a tarifa que falamos. E tamén se pode pedir a través do teléfono de Radiotaxi. Radiotaxi é unha aplicación que se chama Pide Taxi, que funciona moi ben a nivel nacional. Que é a maneira legal, porque indica un número de taxi e todo. Esta situación tamén é un perigo, porque xa non é só xogar co intrusismo laboral, sino que é un peligro para a xente maior, porque houve casos de que transportaban incluso con armas, que invadían as casas. É dicir, hai que ter especialmente cuidado con isto, non? Correcto. Sobre todo isto é que a xente maior pois xogan, eles xogan facilmente con eso. E non teñen con as tarifas basadas nuns tempos, nun kilometraxe, un precio estimado e pa diante. Non, cobran a bulto. Se nun recorrido de 50 euros igual cobran 80 ou 100, o sea que non van a bulto. E vos sentivos amparados pola xustiza neste caso? A ver, se hai unha denuncia, sí, a xusticia sí, fai o seu traballo, pero é complicado. Pois a veces hai que ter cuidado, fixarse ben nestas claves que nos comentou o vídeo, especial atención e respetar o traballo dos taxistas. Pois sí, moito guiño, Cristina, porque efectivamente, por unha banda nos ciman, pero que ademais, efectivamente, o último taxista pirata identificado en Lugo, como lle estaban contando aí, facía traslados dende o hospital e levaba armas no interior do vehículo. Óscar, por iso, para afondar nesto que lle estaban contando aí a Cris, en que debemos fixarnos para distinguir un taxi normal dun pirata? Pois imos velo, acaba de contalo moi ben aí o vídeo con Cris, pero imos velo porque eu pensaba que o dos piratas, amigos, era só cousas tamén das películas, pero imos ver por aquí, hai que ter moito ollo, sobre todo en eventos con moita afluencia de xente ou lugares concorridos como os hospitais. Neses casos nos que o único que queres é subir canto antes a un taxi, temos que parar un segundiño e atender a tres factores: o coche, o pago e incluso a actitude do conductor. Atentos ao vehículo, porque un taxi oficial sempre leva matrícula azul, número de licenza visible, tarxeta identificativa do concello e, por suposto, taxímetro en funcionamento. O pirata, pola contra, acostuma a ir en coches sen ningún distintivo, ás veces moi antigos ou mesmo cos cristais tintados. Que pistas temos no pago? Pois que os taxistas pirata nunca aceptan tarxeta e dan prezos a ollo e sen recibo, mentres que os oficiais teñen a obriga de ofrecer todo tipo de pago e incluso facer factura. E atentos tamén á actitude do conductor, porque nos taxis pirata case sempre son máis insistentes, dan rodeos ou excusas cando lles pedimos a acreditación municipal ou preguntas polo taxímetro e intentarán convencervos para non amosar a documentación. En resumo, se non temos matrícula azul, número de licenza nin taxímetro, non nos subamos. Pero se nos subimos e non podemos pagar con tarxeta ou nos insisten demais para pagar en man,
Sospeitade, amigos. O mellor consello sempre, precaución e nunca fiarse polo barato que nos pode sair, xa que o risco, Rocío, sempre nos pode sair moito máis caro. Pois, sen dúbida, Óscar, e ademais aquí, neste caso do de Lugo, non, que interceptaron esta semana, o que me chama a atención, Inma, é que, bueno, en locais onde él operaba, por exemplo, unha discoteca, nas redes sociais anunciaban os seus servizos, non? Que xa me parece como o colmo. É que esa connivencia, non? Sí, aí, quitando os exemplos dos que falábamos de xente maior que sí que en un momento determinado pode equivocarse, de repente pois ven un coche branco que lle di que lle vai levar e non hai problema, pois bueno, pois evidentemente esa xente pode picar, pero dame a sensación de que pro resto, para este tipo de coches piratas, ten que haber, bueno, unha certa connivencia da sociedade, quero dicir, dá a sensación de que moitas veces, porque hai moita demanda, porque igual nese momento non hai taxis, porque nese momento igual non hai un vehículo a man, de repente hai alguén que presta ese servizo, que che di que igual por menos prezo ou por unha cantidade, bueno, a que sexa, que che leva, a xente accede. E creo que aí está un pouco o problema. Evidentemente, os que fan, o sea, os pícaros existiron toda a vida, a xente que busca maneira de sacar cartos estivo toda a vida, pero dá a sensación de que aí hai unha certa... Sí, pero a min iso que me sorprende, porque a ver, todos nos agobiamos cando queremos irnos a casa e non atopamos como, pero que ao final, Xosantón, podes acabar montada, non sabes con quen. E, por certo, sobre isto que dicían aí de que non hai demasiadas repercusións legais, que complicado, que opinas? A ver, eso explicouno moi ben o taxista, é dicir, se hai unha denuncia, pois podese actuar, tampouco, a ver, unha denuncia é por cousas, tampouco non é o sustituir un taxi e non ter a licencia e todo eso é un tema administrativo, máis que... Pero bueno, aquí o problema para min é que xente que poda pasar como pasaba, por exemplo, co tema do butano, dos inspectores de butano falsos que depois entraban na casa e o que facían era arruinar o sea, roubarlle a xente, non? Claro, que se agoche un delincuente. Efectivamente, e aquí tamén un pouco o mesmo, é dicir, que collan a unha persona e que despois, pois, non sea un taxi en sí, senón que a rouben, non? Outra cousa é o das discotecas, non? Que teñan unha persona que poda transportar xente e eso. Pero o problema para min importante, porque é moi perigoso, é que nos hospitais que non se collan este María, tipo de... O que me dá rabia é que ao final intenten aproveitarse da xente maior, porque a este de Lugo, precisamente, o que facía era, sobre todo, traslados dentro do hospital, non? Bueno, buscan a xente que ten necesidades moi urxentes nun intradeterminado. Entón, engádese a esa picaresca inicial, que eu penso que é máis grave cunha picaresca, porque é consciente perfectamente de que el non pode operar nesa profesión sen ter un regulamento e se cumprir as regras que cumpren o resto dos taxis. Ter o vehículo nunhas condicións determinadas, non sabemos como é o seguimento dese vehículo de maneira técnica, se pasou todas as inspeccións ou non, máis aló do pago, que efectivamente se só admite efectivo, logo non vai declarar ese efectivo, pero vamos poñernos no peor caso. Claro, por eso digo que evidentemente é moito máis, non, cunha competencia desleal, é unha trampa, bueno, pois dolosa, digamos, non, consciente. Pero a min preocúpame no caso máis grave. Vamos poñernos no peor dos escenarios, que teña un accidente. Como reclamas despois iso? Non sabes se ten un seguro de responsabilidade civil que teñen obriga máis ampliado de telo os taxis, os profesionais do vehículo, non sabes como vai o conductor, se ten ou non a capacidade de conducir, se ten retirados os puntos, non? É dicir, está fora do control. Entón, ti estás asumindo un risco que, ademais, é un risco pagado, porque outra cousa é que ti elixas irte no vehículo dun amigo, dun coñecido, pero se che cobran por un servizo que non é tal servizo, pois ollo, porque despois poden vir as malas consecuencias. A miña sensación, Manel, é un pouco como que os taxistas ao final estánlles crecendo os enanos, non? Porque por un lado queixanse nas grandes cidades con esa competencia dos VTC que en teoría non deberían circular, agora os taxis pirata, non? Bueno, foi moito tempo que non uso taxi, pero polo meu fillo sei, e creo que nas discotecas e todo eso, cando hai moitos festivales, por exemplo, te vas a un concierto e tal, e creo que é onde actúan esta xente, porque o chaval, a persona maior pode se engañar, os chavales non se engañes. No. E van a montar aí,
Porque din, Seguramente aquel 10, se xa unha aquel 15. negociación de veña por 50 me voy en el Máis de- barato, me voy en el teño de- garantizado. Pero eso pasa en todos os oficios, a nosotros nos pasa aos carpinteiros. Ti che ten para dar un presupuesto cando xa ten outro que non está dado de alta e xa non perde o tempo, porque non podes competir. Pois ti estás en regla e tens que pagar moitas cousas que el non vai pagar, pero eso pasa prácticamente, pensei que nos taxis era menos, porque é máis No, pero difícil ao de final os taxistas de... teñen unha carga impositiva moi elevada, non? Ao Sí, sí. final, pois, bueno, pois teñen que pagar moitos Sí, impostos. autónomos, esta esas xente, responsabilidades, demais, Efectivamente. deberían perder, máis aló do tema administrativo como tal, deberían perder o carné de conducir eses conductores que invaden unha profesión que non é a súa, porque poñen en risco, ademais, os usuarios. Sí, que teña algún tipo de comparable ao repercusión para furtivismo, desanimar. Sí, Tal é como cual, o sea, furtivismo, é como pero do dos taxi. coches. Efectivamente, efectivamente. É furtitaxismo. tal cual. Furtitaxismo. Acabamos de bautizar esta modalidade outra vez. Bueno, por certo, 11:57 minutos, situámonos agora aí en